Neste momento tamén queremos falar do mundo empresarial, porque convidaría agora os membros da directiva de Ganet que veñan un momentiño ao escenario para presentar en conxunto un recoñecemento que vai haber ás empresas asociadas. Máis que un galardón, sería máis ben como unha celebración da súa constancia, o sea que se fan o favor de ir baixando os membros da directiva ao escenario. E agora vai a explicar este recoñecemento especial a Alejandro Lamas. Bos días a todos, distinguidas autoridades, prezadas compañeiras e compañeiros, amigas e amigos. Cando tentamos facer unha imaxe da trayectoria global dunha empresa, normalmente manexamos tantas ideas que é bastante difícil distinguir o trigo da palla. Mesmo para nós, os empresarios, é complicado describir o que dá vida aos nosos proxectos de negocio. Para facelo, quizáis o máis doado sexa comezar polo principio. No momento no que alguén decide lanzarse ao emprendemento, e máis nunha situación socioeconómica como a actual, atopa enormes problemas. No que respecta ao noso sector, o sector do software e dos contidos digitais, as dificultades e as limitacións coas que se atopa non son poucas ni facilmente superables. Para empezar, falamos dun sector de recente creación, pero no que hai depositadas enormes esperanzas. Movémonos, ademais, nun terreo que cambia día a día, a velocidades de vértigo, e a un ritmo moi superior aos do resto dos sectores. Polo tanto, a flexibilidade e a capacidade de adaptación son unha obriga se queremos que os nosos proxectos perduren no tempo. Outra das dificultades é a atomización do sector galego, formado na súa meirande parte por pequenas empresas con pouco persoal e con facturacións que casi nunca superan os 2 millóns de euros. Nestas circunstancias, a competencia en igualdade de condicións coas grandes corporacións que acaparan normalmente o mercado é prácticamente imposible. Requerimos, ademais, persoal técnico cun perfil profesional moi difícil de atopar, o tratarse neste caso de empregos cun alto grado de especialización. Polo tanto, ao noso duro traballo diario, sumas o esforzo na formación dos traballadores, que moitas veces, unha vez adquiridas nas nosas empresas os coñecementos e destrezas necesarias que lles permiten facer un traballo productivo, acaban sendo recrutados por empresas foráneas. Non é tampouco doado abordar a título persoal grandes proxectos, e moito menos individual a nivel empresarial. A confianza da Administración nas nosas capacidades, a internacionalización, a cooperación e os acordos son un reto enorme cando temos que desenvolver a nosa actividade medindo cada paso e cada minuto do noso tempo. Finalmente, atopámonos a un mercado que lle falta estabilidade e expansión. Aínda que nos últimos tempos comeza a dar sinais de consolidación, a demanda de software e de contidos digitais en Galicia de momento é inestable e está condicionada por diversos factores. Podería seguir falando dos retos que supón emprender no sector galego, pero pese a todas as dificultades que enchen o noso día a día, hai probas irrefutables de que é posible sair adiante e consolidar os nosos proxectos. É o caso das empresas que a continuación homenaxeamos. Elas son unha referencia de como superar os citados obstáculos. Estas 9 empresas de Ganet son un exemplo para todo o sector. Un exemplo do lonxe que se pode chegar a base de traballo, tesón e compromiso. Durante máis de 10 anos, souberon capear moitos temporais, amosando que as TIC galegas teñen capacidade de abondo para alcanzar e superar as expectativas que nelas hai depositadas. Parabéns a todas e moitas grazas por amosarnos que con esforzo, dedicación e, sobre todo, amor polo noso traballo é posible non só sobrevivir, senón ser excelentes. Grazas. Agora toca comenzar a repartir estes recoñecementos ás empresas de Ganet que levan tantos anos con nós, e a primeira delas será a empresa Abertal Networks. Pode baixar os seus representantes do partido. Abertal Networks, recollo premio Manuel Pan, fai entrega Daniel Cerqueira. Ceo aberto.
Recollo o premio Mónica Moure. Entrega o distintivo Carlos García. Volve agora a escena a xente de Elogia. Recollo o premio Javier Barreira. Fai entrega Pablo López. Igalia. Recollo o premio Xavier Castaño. Entrega Alejandro Lamas. Tocou a quena de recoñecerlle a súa labor a Infonet. Recollo o premio Rafael Villaverde. Fai entrega do recoñecemento Víctor López. Infoweb Galicia. Recollo o premio Alejandro Quintas. Entrega Daniel Cerqueiro. Interdata Networks. Fai a recollida do premio Ana Búa. Entrega a distinción Carlos García. Teaxul. Recollo o premio Julio César González. Entrega a distinción a Alejandro Lamas. E agora, tras esta emotiva foto de grupo na que podemos ver a todos os galardoados, dedicarlle unhas palabras a todos os asistentes, o presidente aquí para polo menos poñer peche a este encontro.